Paco do Monte era un gaiteiro e todos os días á noite, como tiña xente, mozos que viñan a aprender a tocar a gaita, e había sempre ensaios, tocaba sempre na casa. Eu sou Ramona, filla de Paco do Monte, a gaiteira. E meu pai foi a un concurso á Coruña, ganou o primeiro premio. Meu pai era moi bo gaiteiro. Despois tamén de estar aquí sendo eu pequeno, cando empezara con Juan Alberto e máis con Pepe e que máis, con Ángel. Eu sou Nico, o fillo de José de Laranca. Todo o día, pero sempre ca música, sempre poñendo música, o tema sobre todo das bandas e das gaitas en casé, pois claro, daquela non había outra cousa. A ver, colocarse todos aquí en condicións, veña. Veña, a ver, empezamos, veña, ao seu sitio todos. Bueno, más lento. Pues mira por otro lado.